Ola, bo día, chámome Pablo Taboada Camoira, preséntome ás eleccións a Palas de Rei como candidato polo Partido Popular, logo dunha legislatura esta, no que tivemos a sorte de desempeñar o cargo de alcalde con moita satisfacción, porque foi unha legislatura única para o noso concello. Tivemos a sorte de conseguir importantes proxectos para o noso municipio, proxectos empresariales que significou poñer a Palas de Rei no mapa, como é o proxecto de Altri, que está aí ás expensas de que os fondos europeos nos cheguen para poder leválo a cabo, o proxecto das larvas, que está en construción entre Palas e Friol, así como un proxecto moi largamente demandado no noso concello, como foi o proxecto da ITV. Nesta legislatura tamén tivemos a sorte de abrir a nova residencia de terceira edad, que con 59 plazas en total, das cuales 20 son públicas, tamén viu a luz no ano 2020, e que atende a máis de 50 persoas dependentes e xera alrededor de 30 postos de traballo. Logo, dentro dos servicios sociales, creamos a Ludoteca Municipal, que presta servicio no concello. Tamén traballamos para conseguir a nova biblioteca do CEIP, que puxemos en funcionamento xa hai uns meses. Tamén conseguimos ter unha base de emerxencias sanitarias no Centro de Saúde de Palas de Rei, que presta servicio a toda a comarca. Estamos traballando na ampliación do polígono empresarial de Palas de Rei, que se atopa xa completamente reservado, e por non falar das importantes inversións nas vías de comunicación municipales e noutras situacións como é a 5G, a fibra óptica, que chegará a todas as parroquias de Palas de Rei. Foi unha gran legislatura para o noso concello, e os proxectos de futuro, como dixen antes, Altri é un dos proxectos principales, xa non só do concello de Palas de Rei, senón tamén de toda Galicia. Moitas gracias.